esas imaxes que estamos a ver entre o Alondras e o Racing de Ferrol nun partido no que se comezou adiantando o Racing de Ferrol con ese gol, con un pouco de sorte. Aí o temos de Porati, peta nun defensa, adiantábase dese xeito o Racing de Ferrol na campo de Alondras. Despois houbo dúas expulsións, esta de Sestelo por dobre cartón, e a continuación, tan só 5 minutos máis tarde, a de Santi Silvar pro Racing de Ferrol, os dous equipos con 10. Así chegou os últimos minutos e no tempo engadido 2 goles. Antes algunha oportunidade moi boa como a que tivo Alondras, tivo dúas chilenas moi boas. Nesa ocasión esa marchou lixeiramente desviada. E vexan o gol que supón o 0-2, despois de que Alondras tivese boas oportunidades para empatar. Ese gol de Marcos Suárez deixaba prácticamente sentenciado o partido, pero ainda se habría un pouquiño máis de emoción despois dese gol. Vai asistencia do gardameta, por certo. Sí, fenomenal. Estamos vendo moitos goles nesta xornada dese estilo. Marcaba Marcos Suárez, que aínda vería algo de emoción despois deste penalti a Mauro a favor do Alondras, xa no minuto 92, que culminaría Jacobo co definitivo Alondras 1, Racing de Ferrol 2.